Boa tarde. Carlos é escritor, editor, profesor, xa jubilado de Ciencia Política na Universidade Autónoma. Forma parte do Consello Editor de Sin Permiso e colaborador de diversos xornais. É autor de máis de 40 libros, un bon número deles sobre transición entre Europa Central e Oriental na época contemporánea, pero xa dende hai uns anos desenvolve unha linha de traballo alrededor da crise social e sobre isto ten publicado varios volumes sobre o colapso e o independente. Hoxe vou falar dun libro reciente e na non un ano, que publicado en setembro de 2022, que é Ecofascismo. Nesta obra analiza como, espoleado polo cambio climático e pola caída das materias primas, xurde un novo xeito de fascismo que serve, está utilizado para preservar para unha minoría os escasos recursos que quedan neste planeta xa largamente explotado. Hoxe vamos falar de ecofascismo, pero se alguén ten interese, están libros á venda nunha mesiña mediante a vosotros. Sen máis, deixemos con un cariño. Moitas grazas, grazas tamén a Alexandre Bóveda e a Comite, grazas a vos por estar aquí. Sempre que no recurso dos últimos 9 meses tiven que presentar este libro, procurei asumir 4 tarefas. A primeira, o tenta é proporcionar unha idea xeral relativa ao conceito que é problemático de ecofascismo. A segunda identifica 5 fenómenos que, desde o meu ponto de vista, fixeron posible que o conceito ecofascista tomase. A terceira proporciona unha consideración de varios debates que, dunha banda, contribúen a fortalecer o conceito e, no seu caso, a propor problemas que rodean ese conceito e, a cuarta e última, que teima en extraer algunhas conclusións de carácter xeral. Ou, sen máis, por asumir desespero. No ano 2016, publiquei un libro intitulado Colapso, que incluía no seu subtítulo o termo ecofascismo e encarretaba a presente tamén un capítulo enteiro dedicado a sopesar o crecendo fenómeno. Interésame resumir as teses que fun defendendo durante estes 6 ou 7 últimos anos en relación co fenómeno do ecofascismo. Xa sei que a palabra é moderadamente polémica. Por qué? Porque sospeito que estamos afeitas a concluir que o prefixo eco acompaña sempre realidades saudáveis ou, como pouco, realidades neutras. Debo lembrarvos, porén, que no Partido Alemán Nacional Socialista, o Partido de Hitler, operou un activo grupo de presión de carácter ecolóxico que defendía a volta ao mundo rural, que criticaba a miúdo agremente as consecuencias negativas derivadas da urbanización e da industrialización, que postulaba, chegado o caso, o desenvolvemento de prácticas de corte vegetariano, todo iso naturalmente ao servicio dunha raza escollida que estaba en condicións de impor regras de xogo de obrigada satisfacción aos demais. Moitas veces recomendei a leitura dun libro dun xornalista alemán chamado Karl Amen. Na súa versión española, a obra intitúlase Auschwitz, o nome do campo de exterminio nazi na Polonia, comienza o siglo XXI entre signos de interrogación. A tese principal que desenvolve a Mary en esa obra salienta que estaríamos moi erradas se concluísemos que as políticas que defenderan os nazis alemáns 80 anos atrás
remeten a un momento histórico singularísimo, conxuntural e, por iso, afortunadamente irrepetible. A media exhórtanos, antes ben, a estudar polo miúdo esas políticas, por que? Porque ben poden reaparecer nos anos próximos, non defendidas agora por ultramarxinais grupos neonazis, senón postuladas por algúns dos principais centros de poder político e económico, cada vez máis conscientes da escaseza xeral que se aviciña e cada vez máis firmemente decididos a preservaren nunhas poucas mans eses recursos escasos en virtude dun proxecto de darwinismo social militarizado de ecofascismo. Ben podedes intuir, en fin, que por trás da proposta ecofascista, en lugar central, está unha discusión demográfica. Está a idea de que no planeta sobra xente, de tal maneira que se trataría de marginalizar a que nos sobran, isto xa o fan, en a versión máis extrema, literalmente de exterminaros. Cal é a segunda das tarefas que propuxen hai 3 ou 4 minutos? Interésame identificar 5 fenómenos que, desde o meu ponto de vista, facilitan o desenvolvemento dun imaginável ecofascismo. Cal é o primeiro deses fenómenos? Pareceme que nas 2 ou 3 últimas décadas se fixeron valer varias circunstancias que teñen un relevo central á hora de explicar un posible pulo ecofascista. Estou a pensar nos atentados de Nova York e de Washington en 2001, ao abrigo da parafernalia antiterrorista correspondente, na crise de 2008, ao abeiro, neste caso, do asentamento do capitalismo financeiro e do que alguén deu en chamar a bancocracia, e, en fin, na propia pandemia, neste caso, da man da demostración empírica de que era posible sacar adiante un proxecto de servidume voluntaria de populacións enteiras. Permitidme que sublinhe que non estou a invocar, creo, ningún tipo de proposta conspiratoria. Estou a salientar simplesmente que procesos como estes 3 que mencionei facilitan o camiño do ecofascismo. Segundo dos dados que quero invocar, debo sublinhar cantas veces sexa preciso que o concepto de ecofascismo que eu emprego non ten a súa orixe nos tenáculos do que evitamos chamar a extrema direita. A extrema direita comúnmente é negacionista. Hai algunhas excepcións, mas comúnmente nega que existan as mudanzas climáticas ou, no seu caso, que teñan unha orixe humana, do mesmo xeito que nega que as materias primas enerxéticas estean en proceso de esgotamento. O ecofascismo, en modo ningún, é un proxecto negacionista. Antes ben, outorga un relevo visible ao que o significa o esgotamento das materias primas enerxéticas e as mudanzas climáticas. Permitídeme que tente traducir isto último en termos do debate político español. Vox, desde o meu ponto de vista, non é unha forza política ecofascista. Si teño que retratar a cuestión con un bocadiño de ironía, direi que o ecofascismo é unha mercadoría ideolóxica complexa demais para Vox. Probablemente, aos ollos dos seus militantes, os ecofascistas non son sino un progres enfeitizados coa miseria do camelo climático. Dou un salto máis, o terceiro, para voltar un momento ao universo dos nazis. Os nazis interpretaran que a Europa Oriental era un espacio baleiro. Si azarosamente había xentes no medio, eran seres infrahumanos. De tal xeito que se podía facer con eles o que se quixera: exterminalos, esclavizalos, deslocalos dun lugar a outro. Os nazis interpretaron que unha das tarefas fundamentais consistía en xermanizar o territorio de Polonia, de Bielorrusia ou de Ucrania. Pareceme que esta metáfora xeográfica é interesante no bom entendido de que eu considero que
que o fascismo, o ecofascismo, emprega o planeta inteiro como espazo do seu experimento, ao estilo de consideracións que lembran poderosamente as desenvolvidas de maneira tradicional polo imperialismo e o colonialismo que coñecemos desde hai séculos. En cuarto lugar, pareceme que estou na obriga de chamarvos a atención sobre o feito de que teño a sospeita de que empregamos un mesmo termo, capitalismo, para describir dúas realidades que intuo que son bastante diferentes entre sí. A primeira é a característica do capitalismo que tivemos a oportunidade de coñecer nas últimas décadas, un capitalismo abraiantemente curtoprazista, que teimaba simplesmente e teima en multiplicar de forma espectacular os beneficios nun período de tempo moi breve, de tal xeito que non dispuña, falando en propiedade, de ningún proxecto de futuro. E non era nin máis nin menos criminal que outros capitalismos que tivemos a oportunidade de coñecer no pasado. Intúo que nos últimos tempos está a manifestarse, porén, outro capitalismo diferente, que este sí que dispón dun proxecto de futuro, un proxecto manifestamente criminal, que é o que é un encello co ecofascismo. Agrego unha quinta e última observación do escenario. Cando escribín Colapso, en 2016, outorguei ao ecofascismo a condición de resposta, de reacción diante do colapso. Pareceme unha forma lexítima de razoar, mas debo confesarvos que hoxe me sinto máis cómodo na idea de que o ecofascismo en realidade é unha manifestación do colapso como tal. Claro, se estamos a deseñar un proxecto que carreta, poñamos por caso, un designio de reducir a población humana de 8.000 millóns de seres humanos a metade, describir isto como un colapso parece perfectamente lexítimo, aínda que se trate de un colapso de condición, de filosofía, de perspectiva diferente do colapso que eu analicei nese libro, que era fundamentalmente un colapso de arraigame ecolóxico. Cale a terceira das miñas observacións que anunciaba. Lembro-vos que o meu propósito era identificar 10 debates diferentes que dunha banda contribuían a fortalar o conceito de ecofascismo e doutra tamén a propor problemas que a rodean a categoría. Cal é o primeiro deses debates? Teño por forza que preguntarme cales son as razóns que virían a explicar o surximento dun proxecto ecofascista. Unha maneira rápida de razoar dirá que a primeira desas razóns e facer frente aos custos inxentes vencellados coas mudanzas climáticas, que deseñan unha crise moitísimo máis funda que a grande depresión de hai un século. Direi nun segundo chanzo que o ecofascismo se propón garantir a preservación das contas de resultados dun feixe de grandes empresas. E agregarei que por trás do proxecto está o designio de manter a primacía do mundo occidental. Debo confesarvos que este terceiro e último obxectivo me provoca algunhas dúbidas. Por qué? En parte porque non compre desbotar que nun imaginável proxecto ecofascista estean presentes elites dirixentes propias doutros espazos do planeta. E en parte porque non deberíamos esquecer o risco de que as propias populacións do mundo occidental experimenten unha reducción visible nas súas capacidades de vida e de intervención, algo sobre o que voltarei dentro duns minutos. O segundo dos debates pergunta onde é máis sinxelo que agrome un proxecto ecofascista. No ámbito do que adoitamos chamar con maior ou menor fortuna as democracias liberais, ou no eido de sistemas autoritarios dun ou doutro cariz. Responderei que creo que o ecofascismo pode manifestarse en calquera destes dous escenarios. Ao respeito, prefiro botar man
de dous ou tres dados que con certeza tendes na vosa mente. Hitler chegou ao poder na Alemanha en 1933 porque a forza política que encabezaba gañou unhas eleccións xerais no marco dunha democracia liberal. Ben sabedes que despois se encarregou de tirar pola borda o acervo desa forma de pseudo-democracia. O Estado de Israel é unha democracia liberal cara dentro e un proxecto xenocida cara afora. Unha combinación que me parece moi interesante a efeitos de comprender o que pode abrir ese camiño. En fin, debo lembrarvos que con relativa frecuencia encontro persoas respeitáveis que afirman que o enfrontamento dos grandes problemas medioambientais reclama por necesidade do desenvolvemento paralelo de proxectos autoritarios e represivos. Entendo o perfil do argumento, mas pareceme que é moderadamente inxenuo. En que sentido? Por que haberíamos de concluir que as maquinarias represivas ao servizo da democracia liberal e do seu designio de facer frente comunitariamente os grandes problemas ecolóxicos non poderían ser empregues, que me parece moito máis fácil, en proveito dun proxecto ecofascista claramente apoiado sobre a base dos intereses dunha minoría planetaria que, o que tivemos a oportunidade de coñecer desde hai moitas décadas. Falei hai un momento da represión. Este é o terceiro debate. Pareceme que é evidente que o ecofascismo precisará dun aparello represivo importante que obedecerá a obxectivos varios. Un deles, se callar o principal, consistirá en operar a selección dos escollidos para salvarse e dos condenados. Debo lembrarvos que no inicio dos confinamentos, hai algo máis de 3 anos, correu por aí unha palabra que non era sen unha traducción literal do francés, e que pretendía identificar as fórmulas aplicadas nas residencias de vellos ou nos hospitais para determinar quen debía ser obxecto de tratamento e quen debía ficar na súa sorte. Falo do termo triaxe ou triaje en español. Pareceme que a filosofía do ecofascismo reclama o desenvolvemento dunha triaxe de escala planetaria. Mas os obxectivos dese aparello represivo son outros máis. Cancelar, por exemplo, as disidencias, empregar os conflictos en curso en proveito dos intereses das minorías dirixentes, afortalar as prestacións do sistema carcerario, permitir a militarización da educación e dos medios de incomunicación e desenvolver estrategias de videovixilancia como as que temos a oportunidade de avaliar cada día. Estes magníficos aparellos que levamos nos bolsos facilitan unha estrategia delicada de control sobre o que facemos na nosa vida cotidiana, permiten mover o carro dos intereses de grandes empresas e dificultan sensibilmente, aínda que a miúdo esquezamos, o noso vencello con estrategias de carácter comunitario ou social. O cuarto debate fala do futuro da población. Lembraredes que no principio chamei a atención sobre unha disyuntiva. Falei dun horizonte de posible exterminio de poblacións enteiras, mas falei tamén dun escenario de marginalización desas poblacións. Pareceme que estou na obriga de agregar un terceiro horizonte diferente, que garda unha relación expresa con moitas das análises vencelladas co concepto de colapso. Unha das teses fundamentais ao respecto salienta que o colapso se traducirá nunha dimensión fundamental na desaparición de moitas das tecnoloxías que hoxe están supostamente ao noso servizo. De tal maneira que, por empregar unha metáfora delicada, tecnolóxicamente teremos que recuar ao século XIX. En ese escenario, a man de obra humana experimentará un pulo crecente en ausencia de outras posibilidades que até agora eran proporcionadas pola tecnoloxía.
En calquera caso, parece evidente que as medidas que alcancen as populacións terán como escenario principal de desenvolvemento os países do sur do planeta. No bo entendido de que atón con algo que xa dixen antes, non podemos desbotar a posibilidade de que algunhas delas alcancen as nosas populacións na forma, por exemplo, de fórmulas de prohibición da inmigración, de control de nacementos, de extensión do aborto e do infanticidio no caso de malformacións ou de peche de horizontes vitais para os vellos. Cal é o quinto dos debates? Ten sentido que me pergunte cales deben ser as ferramentas fundamentais de desenvolvemento dun proxecto ecofascista. Neste caso, intuo que é sinxelo responder á pregunta. En substancia, serán as mesmas desenvolvidas no pasado polo imperialismo e o colonialismo tradicionais. Estou a pensar, para entendermos, na supeditación dos recursos económicos aos intereses do colonizador, na apropiación das materias primas, na expansión de proxectos de carácter extractivista, da explotación da man de obra indígena ou, en fin, na supresión das economías locais en proveito dos intereses da metrópole. No libro, procuro desenvolver un exemplo preciso que dá conta do sentido destas medidas. Falo do acontecido nos últimos 75 anos en Palestina, na forma dun feixe de sustantivos que con certeza ben entenderedes: expulsións, acoso, explotacións, ocupación, muros, militarización, afogamento económico, arrogancia, criminalización do agredido, violación de todas as normas legais, expansión dos cárceres, tortura, asasinatos, roubo de recursos, racismo e non ocultado a colonización occidental. Permitideme que saliente que non estou a falar do futuro, dun futuro posible. Estou a falar dunha realidade que se desenvolveu e segue a desenvolverse, ben o sabedes, desde hai 75 anos. A sexta observación, o sexto debate, obriga a chamar a atención sobre a idea de que o ecofascismo, por forza, necesitará dun aparello mediático ao seu servizo. Un aparello no que se darán cita aos medios de comunicación convencionais, mas tamén as redes sociais, e por que non incluir nesta rúbrica a propia escola doutrinadora. O propósito fundamental dese aparello será, con certeza, presentar o ecofascismo como un proxecto filantrópico, encaminhado a facer frente a problemas onerosos como son, por exemplo, o terrorismo, as migracións, o comercio ilegal, as drogas, as violacións ou o roubo. Neste escenario, dificilmente sorprenderá que abromen as teses conspiratorias e as fake news. Permitidme que, de novo, desta un momento sobre a política española. Pareceme a min que o éxito infelizmente rutilante da presidenta madrileña Isabel Díaz Ayuso ten moito que ver con a ausencia de calquera conceito serio e moral vencellado coa idea de verdade. A señora Díaz Ayuso pode defender hoxe A e mañán non A. A verdade é un conceito nevoento, evanescente, que pode ser manipulado en proveito dos intereses máis obscenos. O sétimo debate pregunta se debemos empregar o termo ecofascismo en singular ou, pola contra, é máis saudável que o empreguemos en plural. O primeiro dos horizontes remetería á lógica dunha sorte de ecofascismo planetario no que se darían cita elites do norte e do sur, norteamericanos e chineses, liberais e socialdemócratas. Non debedes esquecer que este horizonte ten alicerces conceituais importantes. Calquera persoa con dous dedos de cabeza convirá en recoñecer que a resolución dos grandes problemas ecolóxicos non pode desenvolverse no ámbito propio do Estado-nación, que reclama de estrategias globais. É certo, porén, que a lógica planetaria que hoxe coñecemos
non facilita imaginar a xeración dun ecofascismo de carácter global. Por qué? Porque si me acollo a unha das moitas explicacións que corren por aí, nomeadamente a guerra de Ucrania está a separar dúas líneas diferentes de xeración do valor, a propia do mundo occidental e a característica do mundo ruso-chinés. Neste escenario, sería máis fácil imaginar a xeración de varios ecofascismos diferentes que mal que ben se solaparían coa lógica dos diferentes estados-nación. Algo que remete, se así o queredes, a confrontación clásica, tradicional, ben conhecida dos imperios. Que é o oitavo dos debates? Quero subliñar que desde o meu ponto de vista é evidente que non é o mesmo único fascismo que cobre corpo antes do colapso e o único fascismo que se desenvolva despois do colapso. No primeiro caso, con moitas das estruturas de poder tradicional en plenitude de funcionamento, os visos de que o ecofascismo saia adiante son moitos. No segundo, con moitas desas estruturas moi debilitadas, eses visos en trocas serán menores. Debo subliñar que a tese que eu defendo no libro que mencionei un par de veces, o de 2016, salienta a idea de que o colapso será un golpe moi forte que padecerán aquelas instancias que se caracterizan pola centralización e polo uso intenso de enerxía e de tecnoloxía. En linguaxe máis sinxela, os estados, as grandes empresas, as forzas armadas padecerán o indecible de resultas do colapso, de tal maneira que experimentarán un visible debilitamento. Isto que conto agora creo que garda unha relación expresa con outra discusión que asume a forma dunha pregunta. Que nos interesa máis? Un colapso rápido ou un colapso lento? Entendo eu que aos ollos das xentes que apostan por unha transición ecosocial é moito máis beneficioso un colapso rápido. Por que? Porque en boa lei un colapso lento permitiría certo grau de reorganización, de reartellamento dos poderes tradicionais. A novena discusión pregunta pola relación entre mulleres e ecofascismo. No capítulo do libro, no que sopeso esa relación, chamo a atención sobre o feito de que tres fenómenos importantes que marcan de maneira poderosa a vida das mulleres están chamados a experimentar unha radicalización en sentido negativo no mundo do ecofascismo. Falo dunha banda da violencia, doutra do traballo e dunha terceira da débeda. O que por trás creo que se manifestará con crueza será unha proliferación de violencias varias: a física, a sexual, a emocional, a económica e a ideolóxica. Nesas páxinas acollo unha análise ben coñecida como é a do chamado capitalismo gore desenvolvido no seu momento por Sayer Valencia. Os trazos principais desa modalidade de capitalismo son catro. O primeiro é a pegada do colonialismo, do racismo e do clasismo comuns nos países excoloniais. A segunda achega a masculinidade machista e violenta convertida en maquinaria de guerra ao servicio do Estado. Nun terceiro chanzo, desenvólvese a precarización económica e existencial das populacións a través da depreciación das clases pobres e da degradación do traballo. E en cuarto e último termo, o que se revela é a aceitación dos ideais neoliberais en materia de ascenso social e individualismo. Pecho este punto coa identificación dun décimo debate, que neste caso carreta a identificación paralela dun extenso paradoxo. Aqueles que, espazos xeográficos, populacións, elites dirixentes, están na orixe visível dos grandes problemas ecolóxicos, prepárense para endosar a resolución deses problemas sobre quen de sempre foron as súas vítimas.
cales son algúns dos dados fundamentais que me parece compre recuperar a efeitos de afortar esta tese. Entre 1850 e o ano 2000, os países do norte do planeta aportaron un 19% da población, cando emitían un 73% do CO2. En 2014, Estados Unidos era responsável dun 27% das emisións acumuladas deste último, por un 25% da Unión Europea, un 11% da China e un 8% da Rusia. En Estados Unidos hai hoxe 832 vehículos por cada 1000 habitantes e na Europa Occidental 606, frente aos 39 de África e aos 36 da India. As desigualdades, entre tanto, vemos a veces non remiten. En 2020, o 1% máis rico da población mundial detentaba máis do duplo das riquezas a dispor do 92% máis pobre, isto é, de case 7.000 millóns de persoas. Os efeitos das mudanzas climáticas, ben os sabedes tamén, fanse valer por riba de todo nos países do sul, que son, ainda por riba, o escenario fundamental de guerras vencelladas con recursos ou, entre eles, a agua. Mas unha vez, pareceme que ten sentido que asuma un exercicio de descida sobre o panorama político español. Se alguén me preguntar cal é a figura principal do planeta contemporáneo que creo debemos asociar inmediatamente co puro dun proxecto ecofascista, mencionarei, sen dúbida, o nome do expresidente norteamericano Donald Trump. Alguén podría inmediatamente reprocharme: Carlos, dixaches no principio que o ecofascismo non é un proxecto negacionista, e en trocas, Trump era un negacionista das mudanzas climáticas e do esgotamento das materias primas energéticas. Trump era un negacionista daquela maneira. O Trump que teimaba en comprarle Groenlandia, esa xigantesca illa situada no Océano Glacial Ártico, a Dinamarca, era alguén visibelmente consciente dos riscos derivados do esgotamento dunha chea de materias primas energéticas ou non energéticas. Hai unha figura política española que me parece que se move polo camiño deseñado por Trump. Falo deste estimulante figura intelectual que é o expresidente do goberno José María Aznar. Hai unha frase de José María Aznar que sospeito pasaba inadvertida, mas que se movía no camiño do ecofascismo. Aznar adoitaba repetir que o seu grande proxecto era colocar a España en plenitude no clube dos países máis ricos. Permitídeme que subliñe como esta frase pasa comúnmente inadvertida. Supoño que porque forma parte do acervo común entre os políticos. A frase é unha invitación ao sálvese quen poda. A min non me importa absolutamente o que aconteza cos demais. Importame o meu. E o meu, por suposto, non é o conxunto da población española, sino determinadas élites moi connotadas. O problema da frase de Aznar, por dicelo de outra maneira, é que non me provocou maior sorpresa comprobar como 3 ou 4 anos despois de que Aznar abandonase a presidencia do goberno español, aparecía a mesma frase literalmente nos beizos do seu sucesor José Luis Rodríguez Zapatero. Algo que me convida a ratificar a tese de que a frase en cuestión forma parte do acervo común entre os políticos. Permitídeme que volte un momento a Estados Unidos. Non hai, desde o meu punto de vista, ningún motivo para rexeitar o horizonte de que un imaginável proxecto ecofascista xurda nos Estados Unidos ao abrigo das políticas do actual presidente Joe Biden, formalmente un socialdemócrata ou mesmo, se queremos empregar unha etiqueta europea, un socialista. Non podemos esquecer en paralelo o relevo visible que a socialdemocracia occidental tivo
no desenvolvemento do colonialismo tradicional. E por iso, intuo que non debemos rexeitar o horizonte de que o ecofascismo se manifeste ao abrigo de forzas políticas como estas que mencionei hai un momento. Cuarta e última das miñas apreciacións na forma de 4 conclusións. Primeira vez, estou obrigado, parece, a formular unha pregunta inevitável. Vamos conseguir evitar o colapso? Desde o meu punto de vista, a resposta é non. O que está ao noso alcance é mitigar algunhas das súas consecuencias máis negativas e adiar un pouco no tempo a súa manifestación. Debo confesarvos, fago sempre, que este segundo horizonte, o de adiar esa manifestación no tempo, non termina de convencerme. Ao respeito, o que se move na miña cabeza é o título, moderadamente humorístico, dun libro dun norteamericano chamado John Michael Green. Nunha imaginável traducción para galego, ese título rezaría Colapse agora e evite aglomeracións. A tese principal de Lear ben dicer, se inexorablemente vamos colapsar, non será o máis intelixente que comencemos a construir xa os trazos propios da sociedade post-colapsista, agora que as mudanzas climáticas aínda non fixeran valer as súas consecuencias máis negativas, agora que aínda dispomos de materias primas enerxéticas en cantidades importantes, desde a lembranza de que a maioría dos colapsos registrados no pasado tiveran consecuencias saudáveis no que atinxe a reruralización, desxerarquización e a autonomía local, e desde a intuición, en fin, de que o colapso pode borrar rapidamente moitos dos problemas que hoxe nos acosan no que atinxe a propiedade privada e a deuda. Cal é a segunda conclusión? Moitas veces, nos últimos anos, chamei a atención sobre unha habilidade inxente do sistema que padecemos, a de conseguir que non fagamos as preguntas realmente importantes. Permitidme que propoña un exemplo do que quero dicer. O discurso dominante afirma que temos que procurar novas fontes de enerxía que nos permitan manter isto que temos alcanzado e, no seu caso, acrecentalo. Cal é a grande pregunta que consiguen que non fagamos? Realmente estamos interesadas en manter isto? Ou, como sospeito, obteríamos francas vantaxes derivadas de prescindirmos de moitos dos elementos de irracionalidade das nosas sociedades? As forzas políticas emerxentes entre nós, e algunhas das non tan emerxentes, promoven discusións interesantes no que se refire á condición do regime no que estamos inseridas, máis pouco ou nada nos din sobre a natureza do sistema que está por trás dese regime. En que estou a pensar cando falo do regime? No bipartidismo, na corrupción, nos problemas en materia de división de poderes, na propia discusión española sobre a república e a monarquía. En que estou a pensar en trocas cando falo do sistema? En todo aquilo do que non falan os tertulianos das radios e das televisións. Do capitalismo, do traballo asalariado, da mercadoría, da alienación, da explotación, da plusvalía, da sociedade patriarcal, das guerras imperiais, da crise ecolóxica, do propio colapso. Permitidme que recupere un dos sustantivos que veño de mencionar, fago sempre, plusvalía, máis que valía. Como ben podedes intuir, non teño en mente ese imposto que compre pagar cando se verifica a compra-venda dunha vivenda. Estou a pensar antes ben no concepto de máis que valía desenvolvido por Marx no primeiro libro do Capital, cando estuda como empresariado explota a man de obra e obtén o beneficio. Hai uns anos correu polas redes sociais unha frase que intuo daba plenamente no alto. Con ironía, máis ou menos dicía en español: tú que estás tan preocupado, tan inquieto, tan indignado con a corrupción,
ya verás cómo vas a flipar el día en que te enteres de lo que es la plusvalía. La corrupción es un fenómeno inquedante, sistémico, mas la plusvalía remite a explotación cotidiana, los 365 días del año de miles de millones de seres humanos. ¿Cuánto tiempo dedicamos a discutir sobre la corrupción y cuánto asignamos a plusvalía? Sospeito que el panorama es literalmente desolador. Voy por la tercera de las mis conclusiones. Últimamente, de nuevo, adoito repetir que tengo la impresión de que cuando falo en público de estas materias, a mitad de las personas asistentes piensan que son un optimista patológico y a otra mitad estiman que son un pesimista sin posibilidad de salvación. Supongo que no tengo que aclarar que yo digo lo mismo para los primeros y para los segundos. Intuo que al respecto tiene mayor relevo o que cada quien leva dentro de cabeza do que o que yo objetivamente esté a decir. Permitidme que bote man de una reflexión que bebe do que voy a llamar un optimismo moderado, un optimismo mesurado, que tiene a su origen en dos circunstancias diferentes. La primera remete a algo que puede acontecer en los años próximos en los países ricos del norte opulento. La segunda relaciona-se en trocas con una realidad ya consistente existente en los países del sur. ¿Qué es lo primero de esos factores? Creo que tenemos el derecho y la obliga de pensar que lo que va a acontecer en una sociedad como la nuestra cuando los sinais anunciadores del colapso sean mucho más fuertes que los que ya tenemos diante de nosotros. ¿Por qué habríamos de refugar el horizonte de que una parte significativa de la población de nuestros países reaja de forma positiva asentada en el apoyo mutuo solidario? ¿Qué es lo que se me mueve en la cabeza cuando enuncio este argumento? Muchas veces subliñei en los últimos meses que intuo que no le prestamos atención debida a esos grupos de apoyo mutuo que abrumaron en los momentos iniciales de los confinamientos hay poco más de 3 años. ¿Por qué me interesa? Por varias razones. La primera es la menos importante. Ten, si así lo queredes, un carácter filológico-lingüístico. Refírome al feito de que muchos de esos grupos decidieron autodescreverse como grupos de apoyo mutuo. Es el termo que da título a un libro maravilloso de Kropotkin, lo que este último demuestra empíricamente que hay muy numerosos y muy consistentes ejemplos de especies y animales que progreden a través de la cooperación, de la solidaridad, en un de resultas de la competición más feroz. La segunda razón tiene más peso. Até donde llega o meu conocimiento, que admito que es limitado, en la mayoría de los casos, esos grupos fueron perfilados por gente común, y no por activistas hiperconscientes de movimientos sociales críticos. Era gente de a pé, honestamente preocupada por los problemas que causaban a sus vecinos o vecinas. La tercera y última razón convida a enunciar una obviedad. En esos grupos había una franca preeminencia de mujeres. Cuando que está en medio y la manutención de la vida, las mujeres adoitan estar un paso por diante. Esto que vengo de contaros parece que merece ser completado con una recomendación encarecida de lectura. Falo de un libro de una ensaísta norteamericana llamada Rebecca Solnit. En su versión española, la obra intitúlase El paraíso en el infierno. En sustancia, es un estudio de cómo los integrantes de las clases populares reaxen en escenarios de catástrofe. ¿Qué sé yo? Un terremoto, un maremoto, una erupción volcánica, los atentados de Nueva York y de Washington, los bombardeamientos alemanes sobre Londres durante la Segunda Guerra Mundial, o propio colapso. Solnit concluye que en escenarios de catástrofe, los integrantes de las clases populares
A diferenza do que acontece cos membros das clases pudentes, reaxen con alegría, con eficacia e con solidariedade. Intento extraer unha conclusión. Debemos manter vivo este debate. O debate das respostas colectivas asentadas no apoio mutuo solidario. Creo outro factor, lembrareivolo, que anunciaba os alicerces propios dun optimismo moderado. En moitos espazos dos países do sul perviven culturas precapitalistas que non foran absorbidas pola lógica corrosiva do mercado, da acumulación, da explotación. Nalgúns deses espazos, entendo eu que están a misturarse con proxectos anticapitalistas que están permitindo a xeración de economías autoxestionar e cooperativas que recean da institución Estado, que rexeitan por igual o que significan o capitalismo liberal e o socialismo de liberación, que colocaran as mulleres no miolo do proxecto de emancipación, que mostran unha taima singular en preservar en sabidurías ancestrais e que exhiben unha actitude de respeito extremo pola natureza e as súas regras. Pareceme que faríamos ben en ollarnos no espello destas xentes. Cada cuarta e última das miñas conclusións. Sempre procuro terminar lembrando que desde hai tempo estou inmerso nunha loita sen cuartel contra os proxectos realistas. Cando alguén me di que isto que estades a defender non é realista, dispáranseme todas as alarmas. Non coñezo ningún exemplo mellor entre os próximos das miserias do realismo que a transición política española, materializada en dous grandes partidos que se foran tornando no poder e que en sustancia fixeran o mesmo, en dúas cúpulas sindicais que non se opoñen a nada, en unha plétora de medios de incomunicación que repiten monocordes as mesmas monsergas e manipulacións. Hai unha frase redonda, un pouco descortés, de Bernanos, o novelista católico francés, que sospeito de novo dá no algo da cuestión. A frase mal que ben di: o realismo e a boa conciencia dos fillos de puta. Invocan a realidade como se viñese dada pola natureza, cando con toda evidencia esa realidade que invocan é a que eles mesmos deseñaran en proveito dos seus intereses máis mesquiños e ruins. Nestas condicións, sospeito que non temos outra que declararvos orgullosamente non realistas. Obrigado por terme escoitado.